La mesa redonda es sobre el tema de Estado y religión, y en concreto se planificó para que tuvieran datos sobre diferentes modelos de Estado y su relación con la religión, pero legalmente. Por eso tenéis aquí artículos, quizás los más relevantes que han elegido los cuatro ponentes, sobre precisamente esa relación Iglesia-Estado o el papel de la Iglesia en esos modelos de Estado. Escogimos en primer lugar hacer una presentación cronológica del Estado español y su relación con la Iglesia, y para ello tenemos en primer lugar a Olaya Barreiro, que es licenciada por Historia en la Universidad de Santiago de Compostela y que nos va a explicar la Segunda República, el modelo de Estado de Segunda República, que es un modelo laico, como podéis observar ahí. A continuación, Ramón López Facal, profesor del Instituto de Pontevedra en Santiago, va a explicar el modelo confesional franquista con la peculiaridad del concordato del 53. Laureano Araujo, aquí en el extremo, que es profesor del Instituto Xelí de Sun de Santiago, nos va a explicar el actual modelo en el que nosotros vivimos, que es un modelo aconfesional donde hay firmados unos acuerdos del año 79 que también se adjuntan ahí unos artículos. Y por último, ya un poco separado de esta cuestión, para ver un modelo laico vigente, porque el modelo laico, por ejemplo, de la República, obviamente no está vigente, pero para ver si un modelo laico de Estado vigente, está el señor Gonzalo Conque, que es cónsul de la República Oriental de Uruguay en Santiago de Compostela, y basa su exposición a partir de un artículo, el artículo 5 de la Constitución del 67 en Uruguay. Las exposiciones les pedimos que fueran un poco cortas, 10-12 minutos, para que pudiesen ver mejor, ¿no?, cada uno de los modelos, no acumular demasiados datos, y luego poder charlar un rato. Esperamos todos que hagan preguntas y que expriman aquí un poquito a los ponentes, por lo menos su sabiduría. Por último, quería decirles que quedamos en que íbamos a centrar en 3 cosas cada una de las charlas, para que hubiera un hilo conductor y después sea más fácil de seguir: definición del Estado y cómo eso afecta en cosas de nuestra vida cotidiana, como puede ser familia, o de familia, si uno se puede divorciar o no, por ejemplo, el matrimonio civil es aparte o no es aparte, ¿no?, del matrimonio eclesiástico, el matrimonio religioso. Tema de educación, si se da o no se da, por ejemplo, religión dentro del sistema, ¿no?, público, y que sabes que es el caso que sucede aquí con el Estado confesional. Y por último, tema de financiación, si el Estado financia o no directamente a través de exención de impuestos o no a la Iglesia. Obviamente, cuando estamos hablando de Iglesia, y dado el contexto que estamos hablando, es la Iglesia católica, apostólica y romana, ¿no?, que tiene su sede en el Vaticano. Sin más, porque la palabra la tienen ellos, le doy la palabra a Olaya para que explique un poquito lo que sucedió en Segunda República con la bueno, bons días. As relacións da Iglesia Católica, que a maior termo no Estado español, como todos sabedes, e era nese momento, coa República desde o seu comenzo non foron do todo satisfactorias. Tras a súa proclamación, o 14 de abril de 1931, a República foi reconhecida por toda a comunidade internacional, excepto polo Vaticano, que retardou un pouco o seu reconhecemento. O laicismo do novo sistema, denominado en algunhas ocasións anticlericalismo, e evidente que en algunhas ocasións sí que roza anticlericalismo, chocou de frente nas súas principais medidas recollidas na Constitución cos principais ámbitos reservados tradicionalmente a Iglesia. Inicialmente na Constitución o Estado español declarase como unha república de traballadores de toda clase sen religión oficial. Esta última parte recollese no artículo 3 da Constitución, e como dixo Azaña no seu discurso nas Cortes Constituintes o 13 de outubro de 1931, España ha dejado de ser católica. Hai que entender isto nun ámbito político e non persoal ou estrictamente religioso. Bueno, o primeiro ámbito destacable referente a cuestión relación Estado-religión é a financiación da Iglesia. Dende 1878 introdúcese nos presupostos do Estado unha dotación para a Iglesia que perdurará con bastantes dificultades polos avatares políticos a finais do 19 e principios do 20 en España, ata a Segunda República,
e reaparecerá despois que a ditadura de Franco. Inicialmente equipárase a Igrexa Católica nesta Constitución co resto de confesións religiosas, sometidas, por lo tanto, á mesma lei, e non se fai referencia nin a concordatos nin a acordos de ninguna outra clase específicos para o catolicismo. Coa prohibición, ademais, de que se financie de ninguna maneira oficial, como podes ver no artículo 26 que tendes aí, nin a través de ningún tipo de institución, nin algo parecido, polo que se reduce únicamente a autofinanciación e a contribución dos fieis. A esta nova situación hai que engadir a prohibición de exercer determinados oficios que eran moi lucrativos para a Igrexa, como a industria, o comercio e, sobre todo, a ensinanza. Ademais desto, sométese a Igrexa ás leis fiscais do Estado, tendo que pagar impostos e rendendo contas dos seus ingresos e do patrimonio que ten. E respecto a este último do patrimonio, se poderán conservar ou adquirir aqueles que destinen a vivenda ou a fins privativos de cada persoa individual. Dáselle ademais 2 anos de prazo para que se extingan os presupostos do clero, unha reforma que non se levará a cabo totalmente, porque no ano 33, cando gañan as eleccións á Confederación Española de Dereitas Autónomas, paralizanse a maioría das reformas que se iniciaron no primeiro bienio republicano. Datos moi concretos sobre isto non puiden atopar, pero sí que un exemplo é que se valoraron 3.700 millóns de pesetas os bens que lle foron confiscados a Igrexa. Pero unha das medidas que máis afectou a Igrexa Católica foi a supresión das ordes religiosas, que se concreta na Lei de Congregacións de 1932 e afecta sobre todo os xesuítas, e con ese fin foi feita. Era unha das ordes máis importantes deste país e destacou sobre todo pola súa vinculación á ensinanza. E esta lei enténdese dentro de un afán ilustrado que hai nos republicanos, ademais de para retirar cotas de poder á Igrexa, e un dos ámbitos máis específicos é a educación. Isto enténdese tamén dentro do afán renovador da República, dentro dunha nova mentalidade e da creación dunha nova sociedade. Esta lei materialízase na medida en que se lle deu un prazo de 10 días dende que se publicou a mesma para que os religiosos deixasen a vida en común. Os seus bens pasarían á propiedade do Estado para fins benéficos e docentes. E esta medida hai que entender no contexto dunha república que se nega en rotundo a que o ámbito da educación este en mans daqueles que propugnan uns principios en contra dun Estado moderno que é o que pretende iniciar a nova república. Isto está enlazado directamente cun dos pilares da Constitución e da legislación republicana, que é o referente á cultura. A cultura dice na Constitución que é unha atribución que pertence ao Estado. Esta delimitación, igual que a que se refire á familia, que veremos despois, exclui directamente a Igrexa da súa potestade sobre estes 2 ámbitos da vida pública. E chegas a emitir na publicación La Gaceta o seguinte comentario: ha llegado el momento de redimir a España por la escuela. O que se establece é unha ensinanza laica baseada en ideas liberais, o traballo e a solidaridade. Unha escola que chegue a todos, aínda que os máis desfavorecidos, a través sobre todo das misións pedagóxicas, que é unha forma de achegar a cultura a aqueles sitios aloxados nos que non tiña posibilidades de acceder a eles. Ademais, creanse organismos e institucións relacionadas coa investigación, como o Instituto de Investigacións Científicas ou o Instituto de Investigación e Publicación de Fontes de Historia Medieval. E de toda esta actividade cultural que xurde na República foi excluída a Igrexa, que foi durante tanto tempo monopolizadora da educación, tanto na súa influencia ideolóxica como no control dos instrumentos educativos. E como vemos aquí, prohíbese directamente aos eclesiásticos exercer a educación. Unha das primeiras medidas referentes a este tema será o decreto do 6 de maio de 1931, no que se especifica que se os pais desexan a educación religiosa para os seus fillos, proporcionaráselle igual que antes, aínda que hai a posibilidade de que o mestre se negue a impartir esta educación religiosa, e entón poderían facer sacerdotes gratuitamente e voluntariamente nun horario que o mestre determine. Ademais, os profesores non están obrigados a realizar ningún tipo de prácticas religiosas cos alumnos, nin acudir a misa, nin rezar ao comenzar a clase, nin nada parecido, e retiranse todos os símbolos religiosos das escolas, a non ser que o profesor e a totalidade dos pais estén de acordo en que permanezan. Por lo tanto, que se crea unha nova imaxe das aulas que deixan de estar presididas polo tradicional crucifixo.
Esta medida radicalízase tras as negociacións para a Constitución. Este decreto estableceuse o principio da Declaración da República, pero no proceso constitucional a política religiosa radicalízase moito máis. Na que non se proíbe a ensinanza da religión, si se limita expresamente os propios espacios das respectivas igrexas, desvinculando así o ámbito privado que está ligado á religión do ámbito público que é a ensinanza. Os republicanos consideran que o problema é que a escola estatal non ten relación algunha coa crenza religiosa de cada un, separándose as cuestións políticas e as religiosas e, por lo tanto, a separación igrexa-estado. O terceiro ámbito tradicional no que se introduce a legislación republicana foi a familia. Como vimos antes tamén, está declarada baixo salvaguarda do Estado e exclúe isto, por lo tanto, o precepto moral institucional da Iglesia, cuya base e sustento era unha familia construída baixo o sacramento do matrimonio e, por lo tanto, a unión de un home e unha muller baixo Deus. Establecese o matrimonio civil como unha unión dos dous sexos libre e igualitaria. E ainda máis a posibilidade e a legalidade da ruptura desta unión mediante o divorcio, tamén de mutuo acordo e a petición de calquera dos dous contraíntes. Por lo tanto, dase a posibilidade á muller de tomar unha iniciativa personal individualizada e non obrigada a estar baixo a tutela do marido, polo menos neste caso. E, como vemos, esta política respecto do matrimonio e do divorcio é totalmente contraria ás bases polas que se crea o concepto de familia e o matrimonio eclesiástico. A consecuencia disto pódose ver na rúa tras o levantamento de 1936, no que moitas familias se topáronse desamparadas ante a invalidez do seu matrimonio civil, e o mesmo lle aconteceu a parellas que se divorciaron legalmente durante o período republicano, que durante o franquismo volvían a estar casadas. As situacións que podemos imaginar respecto a isto son infinitas. O franquismo supuso, por lo tanto, unha volta atrás nestes dereitos que se conseguiran respecto á familia. Outra serie de medidas en relación á Igrexa que tiña un ámbito de influencia, como comprobamos, que chegaba dende a vida pública á vida privada. Foron, por exemplo, a secularización dos cemiterios, que eran propiedade da Igrexa e estaban rexidos polas súas normas morais. Por exemplo, todos conhecemos o caso de que os que se suicidaban non se podían enterrar en cementerios eclesiásticos, non sin bautizar, etc. Pois agora pasan a ser propiedade do Estado. Suprímense ademais todos aqueles vínculos entre o exército e as manifestacións religiosas que estaban moi ligados e aínda actualmente, eliminándose a obriga de que os componentes do exército tivesen que asistir a actos religiosos como a Pascua militar, misas e distintas celebracións. E algo significativo e observable a simple vista, por exemplo, foi que moitos concellos e vilas sustituíronse nomes de rúas que tiñan carácter religioso por outros laicistas de carácter republicano. Pois todas estas medidas que acabamos de mencionar expresanse nun documento legal e expresan os cambios da España de 1931 cara a unha nova mentalidade e unha nova sociedade baseada na creación dun Estado moderno baixo os principios de soberanía popular. Hai que recordar que en 1933 son as primeiras eleccións nas que en España pode votar a muller e a instauración dun régimen democrático e liberal con garantías e dereitos fundamentais. Os conflitos do período constituinte ata a campaña preelectoral de 1936 entre a Igrexa e os republicanos foron continuos e no seu propio republicanismo, que non só era un republicanismo de esquerdas e no que tamén había republicanos católicos, a dereita e a esquerda acabaron sumidas nun enfrontamento que derivou na vinculación dereita-catolicismo, esquerda-anticlericalismo, e esta foi a situación a que chegamos en 1936. Sí, probablemente acá, de paso al testigo largo. Bueno, eu vamos a resumir moi brevemente a outra cara da moeda, o triunfo do franquismo, o triunfo dos sublevados a partir despois da guerra do ano 36 ou 39 significou a anulación de todas estas medidas progresistas que intentaron cambiar a forma tradicional da relación que houve entre a Igrexa e o Estado desde o século XIX, pero desde sempre. O sea, a Revolución Liberal apenas pasara por España en este aspecto. E a Guerra Civil Española, quizáis para os que estudiantes desa historia contemporánea, sería a única guerra que ganaron os carlistas.
unha das faccións que levou a Franco foi o carlismo. Os carlistas trataban de impoñerles sempre partidarios de un modelo de Estado en que o poder civil estaba subordinado ao poder religioso. Ou dito dunha maneira máis gráfica, que o que era pecado era delito. Eso sería un pouco. A Revolución Liberal separou o mundo das creencias personais da xente do mundo dos dereitos como dúas cousas diferenciadas, porque non se pode legislar sobre as conciencias. Pero a Igrexa Católica en España e no resto do mundo, hasta o ano 1966, non aceptou esta autonomía do poder civil a respecto do poder da Igrexa. Tratou sempre de impoñer un modelo integrista que hoxe en día pola prensa se asocia casi solo ao mundo islámico, pero ven ser unha cousa moi semellante. É dicir, que había unha Igrexa cuyo poder establecía, donde tiña influencia sobre a política, establecía un modelo de Estado en que toda a vida política, social, desde o individuo hasta as manifestacións colectivas, estaban subordinadas ás directrices morais da Igrexa. O franquismo coñécese como nacionalcatolicismo porque foi un nacionalismo similar ao fascismo en algúns aspectos, pero sobre todo cunha componente que non tuveron os fascismos italiano e alemán, que é a subordinación ao poder eclesiástico. O sea, Hitler tuvo diferencias con a Iglesia Católica, incluso hubo algúns curas católicos que os criticaron. En España non. En España, claro, colaborou na sublevación, colaborou na implantación da dictadura, e no seu enemigo eran os partidarios dun Estado laico e contribuíron activamente a exterminarlos directamente, non dicir exterminarlos físicamente, incluso os curas xogaron un papel, o clero como tal, xogaron un papel moi importante na identificación de persoas que deberían ser exterminadas. Despois da Guerra Civil, durante a Guerra Civil e nos primeiros anos, hasta no 41, en España se firmaron máis de 100.000 condenas de morte con sellos de guerra, sin contar que a xente que foi paseada de maneira non sin seguir ningún tipo de trámite, digamos, directamente asesinada. E en eso ten un papel moi determinante o pleno, porque estaban convencidos de que había que aplastar, exterminar este tipo de léxico que se utilizaba, todo aquilo que significou o laicismo por ser anticatólico e antirreligioso. Entón, se impuso un modelo de Estado en que a Igrexa condicionou a vida política, social e familiar. Con respecto a familias, a Moralla, que se deron situacións tan paradóxicas como que a eliminación de toda a legislación republicana les dou por casados a xente que estaba divorciada, a refacer parellas, unha cousa disparatada, vaya, que volveu a impoñer a religión como obligatoria, volveu a impoñerse a obrigar a asistir a misa, de que a religión estuviera presente en todos os ámbitos da vida, en que o ensino estivese subordinado aos preceptos religiosos, en que os curas pudesen entrar e entraban nas aulas de primario, de secundario, da universidade, que a religión seguía sendo obligatoria. Eu estudiei na universidade a finales do franquismo e tiña unha asignatura obligatoria de religión de 3 anos consecutivos, había obligatoria para todo o sistema educativo. Con pero non só se limitaba eso, o sea, nos anos en que eu estudiei na universidade non tiñan control ningún, pero nas aulas de primaria os mestres podían perder o seu traballo se o cura consideraba que non ensinaban suficiente a religión católica ou se apartaban en algo de eso. Isto que significou na práctica o nacionalcatolicismo, a imposición de unha moral, de uns criterios religiosos, facelos obligatorios para toda a poboación. Noutro aspecto, aparte dos aspectos que atenguía máis a familia, como o divorcio que acabo de mencionar, que queda, por suposto, prohibido, está prohibido divorciarse, está prohibido, todo o que está prohibido pola moral católica estaba prohibido pola lei, por principio. E, ademais, a Igrexa, co franquismo, fixo unha operación económica escandalosa, porque o franquismo non só se limitou a manter o financiamento eclesiástico que existía desde sempre en España, reconhecido legalmente desde o ano 1851, e que só estuvo interrompido na Segunda República uns meses, porque na Segunda República houve gobernos conservadores que mantiveron o financiamento da Igrexa, e só se suprimiu a partir do triunfo do Fronte Popular no mes de febreiro, e en suyo foi a sublevación. Entón, só na zona da Fronte Popular se suprimiu o financiamento da Igrexa uns meses. En toda a historia contemporánea de España, a Igrexa Católica tuvo financiamento público a través dos fondos do Estado sempre, salvo os meses que durou a Fronte Popular e a zona republicana en guerra. No demais, sempre tuvo financiamento, porque no ano 31, cando se suprime, se di que hai
dous anos para que se poña en práctica ese decreto. En 2 anos triunfou a dereita e a dereita mantuvo o financiamento. Pero, bueno, co franquismo non só se restablece ese financiamento, senón que se di, en un dos artigos que creo que queda reproducido por aí, se di que o Estado vai contribuir a que a Igrexa teña un patrimonio suficiente e se comprometa a construirle igrexas, colexios, eximilos de impuestos, xa non só nos edificios religiosos, senón en calquer edificio que tivese carácter religioso, incluídos de portas, xardíns ou outro tipo de propiedades. Ou incluso se chega a legalizar contrabando, porque as obras religiosas tiñan a posibilidade de importar desde unha casa imán, es decir, os franciscanos de Italia, por caso, podían enviar os franciscanos de España calquera tipo de artículos sin pagar impuestos, porque era un negocio interno da Igrexa, con cual se legalizou en unha época de moita escasez, de moito control nas fronteiras, de moita dificultade para o comercio, de importación e exportación, se legalizou descaradamente o contrabando. Este tipo de situación insólita desde o punto de vista económico levou a que en unha etapa de escasez enorme de falta de vivendas, unha parte importante dos orzamentos do Estado fosen destinados non só a reconstruir, sino a construir novos templos, novas iglesias, e que a religión presidira absolutamente toda a vida política, moral e social española deses anos. Bueno, o franquismo é curioso porque tuvo que reformar algúns aspectos desta subordinación á Igrexa, non por vontade propia, senón porque a partir do ano 66 na Igrexa Católica se produciu un proceso de certa reforma, que se chamou o Concilio Vaticano II, un proceso arreglado do Concilio que estableceu unha nova doutrina, que é a primeira vez na historia que a Igrexa Católica acepta a liberdade religiosa. Estaba en contra de que houbera liberdade religiosa porque trataban de impoñer a única religión que consideraban verdadeira, que era a súa. Entón, o Estado español é curioso que Franco se resiste a aplicar algúns artigos de liberdade religiosa que estaban previstos na religión,